7:22 da tarde, atención ao que pasou no enterro da Sardiña onte a noite en Xinzo de Limia. Estaba previsto prenderlle fogo a uns foguetes, pero unha caixa emborcou e eses foguetes, en vez de subir cara ao ceo como debería ser, comezaron a sair por todas partes. Nunha praza ateigada de xente, eses cohetes iban para arriba, para baixo e incluso había bebés nesa praza. Mirade os minutos de auténtica tensión que se vive en Xinzo. ¡Me cago en Dios! Bueno, imaginadevos vervos nunha situación así, e dende logo vivironse momentos de moita tensión e tamén de medo. Os asistentes tentaron escapar refuxiándose nos bares que tiñan máis preto e tamén nos portais das casas, pero algúns deses foguetes mesmo chegaron a entrar nos portais e estando ali a xente resgardada estoupáronlle dentro. Dende o Concello de Xinzo din que non houbo feridos de gravidade, pero algunha persoa, por exemplo unha muller, di que a ela eses foguetes chegaron a queimarlle a cara e ata as cellas. Están locos, que a mí me han quemado la cara, las cejas y el pelo y todo. Xa veixo os cohetes que chocan contra as sillas, contra as mesas. Aquí vemos pais escapando cas criaturas. A xente escapou por donde pudo, houve xente que se meteu nos bares, houve xente que escapou hacia a parte da carretera. No meu caso, é máis, son as señoras que estaban conosco, metémonos no portal máis cercano que había, entraban cohetes hasta dentro do portal. Xusto aquí neste momento, cando se ve que entra un cohete ao portal no que estábamos agochados. Se comentaba que esa caixa de cohetes que estaba situada de forma lateral, entón eses cohetes, esas bengalas saliron de forma lateral e estallaban alá onde estaba a xente do público. Bueno, vaya susto, dende logo que sí. E susto tamén